O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego faralle chegar a todos os fogares do municipio durante este mes de xaneiro, un boletín no que pretenden achegarlle aos veciños información daqueles asuntos da actualidade política municipal que máis lle preocupan. Con el queren tamén cumprir unha das súas promesas electorais. Pois eu quería dirixirme un pouco a toda a xente que vai recibir este boletín nas súas casas. Dicirlle que foi feito con moito esforzo de traballo e esforzo tamén económico cos nosos moi escasos recursos. Dicirlle que con el intentamos cumplir un das nosas promesas electorais que eran fundamentais, que era a transparencia e información aos veciños e a participación. Precisamente un dos temas abordados nesta publicación garda relación cos proxectos de reordenación urbana e peonalización que se están a levar a cabo actualmente na cidade, nas que a formación ten tamén moito que dicir. Son unha medida, unha proposta que partiu do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira, que por insistencia do noso grupo se van a levar a cabo, pero tamén entendemos que as penalizacións non só deben ser a restricción dos vehículos nalgúnas rúas, senón que tamén ten que vir parellada con dous aspectos fundamentais pois da vida dos ribeirenses e das ribeirensas. Entendemos que as penalizacións deben vir acompañadas, primeiro, de aparcadoiros gratuítos e disuasorios para as persoas que se chegan en vehículo á Ribeira teñan lugares gratuítos onde poder aparcar, pero tamén para contribuir á reducción dos atascos, dos vehículos, pois debe ser primado o transporte público. Outro dos apartados do folleto informativo son tamén as medidas ou propostas que os nacionalistas pretenden levar a cabo como alternativa serie de cambio para o municipio, vinculadas ao fomento do transporte público, á mellora do emprego ou á aposta polas parroquias, entre outras.